Hola amigos, nesta ocasión vamos a crear un lápiz de memoria de arranque para a restauración dos equipos ultraportátiles. Eso que antes facíamos por un cable, pois xa non se fai por un cable. Ahora facémolo doutra maneira e así aprendemos máis. Bueno, en primeiro lugar necesitamos tres ingredientes. Unha memoria USB, descargar un arquivo que, como vedes aquí, é o que vai levar a iso, a imaxe que vamos a meter nos portátiles, e que o podemos facer nesta páxina web. E necesitamos un PC que non sexa do soporte avalar, porque lle temos que instalar un programa. Este PC pode ser un que teña o sistema operativo Windows ou outro sistema operativo. No meu caso vou utilizar un PC co sistema operativo Windows. Todas estas instruccións podedelas ver nesta páxina, pero eu vos fago un vídeo orientativo. Bueno, vamos a cociñar o lápiz. A ver, estou vos poñendo aquí as instruccións de cociña. Como eu estou no Windows, vou utilizar un programa que se llama o Netbooting, que xa o baixar de internet hai días. E vou vos ensinar como funciona ese programa. De acordo? Eu teño xa aquí o programa no meu escritorio e vou no arrincar. Temos xa o programa activado e o primeiro que vai facer é preguntarnos o que imos a cociñar. Nos imos cociñar unha imaxe. Esa imaxe onde a temos guardada? Bueno, pois eu baixeina e a teño no meu PC nunha carpeta que está no escritorio. Entón o que vou facer é darlle aquí a buscar e buscar esa carpeta. Vou ao escritorio, teño unha carpeta que restaurar alumnos e aquí está a imaxe que xa descarguei da páxina. Damoslle a abrir e vemos que a escribe no programa. A seguinte parte é: temos que enchufar a memoria USB e ten que aparecernos aquí abaixo, donde dice unidade USB, tenna que detectar automáticamente. Unha vez que temos isto feito, damoslle a aceptar. Vemos que o programa xa está facendo USB e dice que se completou a instalación. Ben, pois solamente temos que darlle a saír. Tal como nos indican as instruccións da web, aínda nos queda esta parte: modificar o arquivo de configuración do arranque do lápiz. Ben, pois vamos ir ao lápiz e vamos a facer textualmente o que nos manda aquí. Xa sabedes que eu teño todo na miña amarela, que xa formateara antes para facer este novo USB. Ben, entramos nela e nos fala dun arquivo que se chama Isolinux CFG. Pois parece ser este. Ben. Pois non é este, é Syslinux. Ben, pechamos este. E este outro. Hai que fixarse ben no nome. Bueno, entón agora nos dice que temos que ter este texto e imos comparar. Isto coincide, isto é igual, aquí xa non cuadra. Entón dice que borremos todo isto que trae e que copiemos isto. Bueno, pois facémolo. Isto fora e isto, copiar e pegar. Bueno, xa temos todo igual, teremos que guardalo e supónse que xa está o noso USB ben feito. Probareino esta tarde e logo xa vos conto.